Eso te resulta aquí. Quante gravate. Que frio vai. Tu não compras nada. Hay una buena lumbre, ya no gustó, ya no lo vieron por la tele. Tenía que decir que aquello era maravilloso. Pues no. Hacía un frío que...
Bueno, total, pois que esta é castaña, estas chamanse mastiños, o que pasa é que tira un pouquinho a percharoa. Aquela é igual. Despois aquela máis ben é árabe, pero que... aquí hai unha, pois, ruana, non é ben entre mastiña e ruana, esta. Esta é máis ruana, esta, por exemplo, sí. E aquela é igual. Esta é mastiña. E esta ten algo de ruana. Este é árabe, é un cabalo árabe cruzado de España. Ten un cruce. E bueno, por aquí ganado non hai máis. Cuando quieras venderla, avisa. César, como sabes distinguir así os cabalos uns dos? Porque nacín entre elas. Tuvemos sempre bestias na casa e os veciños igual, e eu eso, pois, conozo ben. Sei distinguir as razas de vacas igual. Se son cabañesas ou son de outros tipos de Asturias, se son de Tebergas, se son as galegas de Galicia, a auténtica galega, se ten cruce e por aí. Eu desto de ganado sí, porque nacín entre eles, e deso entendo algo. E a experiencia... Pasou máis de media vida no campo. E a experiencia, pois teño moita deso, moita máis, quase toda. Bueno, seguimos logo. Por aquí, polos arreos das bestias, vamos. Por aquí están os aparejos da... Non veron, ou? Mira, este é un sí. puñador que lle poen a un cabalo para o un par de cabalos. A un par, non. Cada un sabe o seu. Aquí lle poñer o xugo. Bueno, isto é unha montura das que había máis ben antes. A ver que diferencia de precio hai da outra. Bueno, pois aquí teño un amigo que é da Ribeira de Piquín, chamase Suso, e é un home bastante inteligente, ten un montón de ganado, de vacas, é taxista, e é un todo, se queres. É un todoterreno. Bueno, pois vamos logo seguindo un poquitiño. Por aquí na Fonsagada, o que máis usaba antes eran estos, chamámosles cinzarros, en castellano serán campanillas. E en cambio por aquí chamanlles tamén campanillas a estas, que nosotros chamámosles chocas, que son por esta montaña, úsase moito eso, sempre hai pois os pecharois das yeguas lébano e un toro igual para que chame máis a atención ás femias. César, dixeron unha cousa, dixeronme que hai tempo aquí, a cada vaca sonaba distinto, e que a xente oía, que o identificaba. É porque as campanillas e as chocas que non son iguales. Entonces, pois, unhas están nun tono e outras noutro. As grandes están, pois, como se dixéramos, en si bemol, unha gaita en si bemol. E ali as ovellas e as cabras, poñerlles un choco, chamámosles chocos, que eran pequenos. E hai de todos os tipos, e sigue habendo. Mira, por exemplo, esta campanilla que é pequena, pois ten un sonido máis fino. Como se fora unha gaita que chamábamos antes grilleira. Hai tonos altos e tonos baixos. E todo está por o Era mismo. capaz de distinguir que vaca... Hombre, Sí, hai que vaca. cada un distinguía os cencerros das vacas dele. Porque tiña poucos, entonces a cada vaca se lle puña un conocía polos sonidos, sabías onde estaba tal vaca, sí, se estaba no monte, por que non? Dixerémoslo así, hola, ¿Qué? ven a tú, Aguantando aquí. aguantando.
Aquí ainda se aguanta ben. Sí, Neste momento non fai moitazo frío. Ahora aguántase bastante ben. Moi ben. Dende que come algo e tal. Vale, vale, está ben, está ben. Non fai moito frío, non. Bueno, seguimos logo. Xa pela algo máis. Ai, máis dereitiña, vale, vale. Bueno, vamos logo por aquí, que aquí hai un home que ten aquí unhas bestas. Ven a vendero? No, señor. Non ven a vender. No, porque E logo, no hai quen compre. e logo que ven logo? Presumir con elas? Vas a presumir con elas? Presumir un pouco, claro. Bueno, pues a ver como son de guapas. Bueno, hombre, non serán moi guapas, non serán moi feas tampouco. Bueno, algo de todo, Sí, sí, hombre, sí, esta sí. é unha fea. No, pero non é fea tampouco. Non é fea tampouco, non. Hombre, Hombre, é buena caballería. boa talla para ser asno e ten unha talla grande, Cien que tallos, sí. cien tallos, sí, E tú señor. de onde eres, o que me la pregunta? Yo, de Somao de Pravia. De Pravia. Sí, señor. Muy bien, asturiano propio. Propio, toda la vida. Está bien. Eso mismo. Pues, Ten cuidado, muchacho, cuidado, muchacho. pues venís aquí de moi lexos, non? Bueno, venimos de moi lejos, ahora non hai lejos ni cerca, ahora Exactamente. va la cosa... E o galego que tache vai con el? Bien, Vaiche ben? gallegos e asturianos dicen que primos e hermanos. Primos e hermanos. Pero sempre hai jaleo. Non somos iguales todos. No, pero bueno... Nin os entre- asturianos, nin entre os nosotros, galegos. gracias a Dios, hombre... Levámonos ben. Eu sempre lles quixen Yo enemigos moitos. a lo mejor tengo sin saber, pero que sepa mala fe ninguno. De acuerdo, Eso de mismo, acuerdo. que yo muy grande. Está bien, sí, é moi grande, sí. Bien, bien. Bueno, Entonces, ¿qué? pues vamos logo seguimos unha rondiña por aí logo, se vos parece. Hasta loguiño, hasta logo. E quen é o dono destas bestas? Porque sin dono non estarán. É del Fole. De Villanueva El Manolín del Fole. Carballo del Fole. De que pueblo? Villanueva de Osco. Ai, Villanueva de Osco. Carballo del Fole. Del Fole, sí. Pero non eres, tú non eres Uterobar, non? No, vivo ali. Ai, vives ali, está bien. Eu doi o teléfono. Non é por eso, non é por eso. E isto que é del año pasado, é quinceno, verdad? É quinceno este potro. 5 ou 6 meses, ou 7. É deste año. É deste año. E entonces é de leite. Pois, Non vi a yegua que tien. pois está ben criado, Non ves que tetas ten aí? Joder, Non vi a yegua que está criando. sí, Non sei que agora Joder. ten ¿Son leite. todas estas? pois, Non son de un amigo, de un vecino. pois vai un potro que hai, De Carballo del Fole. Para ser de leite é moito potro, é moito potro. Oye, están a pasto e comen pienso. Joder, a mí pareceme quinceno, porque xa está esquilado. Un potro ese. Que? Que ten ese para ser un potro? Pois que está, porque había ali un do leite que é moi pequeniño, e este, para ser de leite, os Ser deste ano, para que bueno, entendáis mellor. no, pero trátase mellor de que o ano seguinte chamanse quincenos, e os do ano chamanse leitóis, logo, leitóis. E ese é un potro deste año. E, en cambio, estes xa son chamámosles quincenos, sempre se chamaron, estes. Estes ten ano e medio aproximadamente ou algo máis. El negro non é quinceno tampouco. Como se sabe cando un é bon potro? Cando vai ser bo? Aí, nós, cando vai ser bon, pola talla ou pola forma de ser, porque a xente e os animales sempre damos señales do que somos, por algo. Que xa como as vacas, que ten que haber vacas que pasaremos por onde están, e miraremoslas, a ver. E estas yeguas tenden a ser percharoas, que son anchas. As mastiñas daqui, da zona de Galicia contra aquí, por Mondoñedo e
por aí hai moitas bestias mastiñas, que son castañas oscuras ou claras. E estas tenden a ser mastiñas, en cambio que de pinta xa non tanto. Tu distingues ben unha asturiana dunha gallega? Pero é que hai, como aquí é Asturias de... Aquí les llaman asturianos del occidente. de Occidente. Como hablan gallego. Fala galego. Sí, señor, sí. E chamanlle Pregunto Asturias... que son asturianos ou galegos? Son asturianos. Son asturianos. Están Están na raya de Asturias. O sea que, Pero ocurre de que como falan gracias, Juanjo. galego como a nosotros, algúns máis, pois chamanse que nosotros somos, Chamanlles galegos. porque aquí temos asturianos do esta occidente. zona de por aquí, tanto que sea a Fonsagrada como esta zona de Asturias do Occidente, pois temos un estilo que sempre houve bable, que hai un idioma, aunque non é idioma auténtico, pero é un dialecto. En Asturias, polas montañas, hai un asturiano que se chama bable. Según nosotros dicimos galego, en Galicia, Asturias ten unha zona que se chama bable, e estes falan bable, e nós tamén na Fonsagrada tamén tiramos a falar bable, un pouquiño. Non é igual o centro de Asturias, non é igual, pero bueno, hasta Gijón, pois antes nas carreteras había unha señal que poñía Xixón. E entonces que téñese galego, porque vai con eques. É que son asturianos, pero son galegos. Son galegos, tenden a ser, sí, algo galegos. Bable, máis ben bable é iso. Entre galego e asturiano. Así que xa non me entero cal é a frisona, cal é a gallega, cal é a asturiana. Bueno, pois aquí frisona hai poucos. Frisona non. Aquí asturiano quase todo, excepto o terneriño este. As máis son todas, como quen dice, asturianas. É moi boa calidad. O que pasa é que en Asturias hai tamén moitas razas de ganado. E estas que ten os cornos blancos, aunque son negros pola punta, é ganado de leite, dá bastante leite, de ben cuidado, é ganado de leite. A que ten o corno moi gordo e as pernas moi gordas, nin pa carne nin pa leite, son malas, é mala raza. Estas son boas, son finas, e estas son boas para todo. De alimentadas ven do monte, non poden estar moi alimentadas, ben ves esta cría que naceu fora, e aí se criou, é claro, está dócil, pero que non é, que é do monte, al fin de cuentas é do monte, non é como se fora criada cas vacas fora, pero da casa, e esos xa están algo máis cariñosos. Ahora dime, como sabes todo isto? Onde aprendiche todo isto? Na vida? En toda a vida, desde antes de 30 anos, sempre estuve neste ambiente. Comprei vacas, vendín vacas e sempre anduve neso, porque para sobrevivir aquí os agricultores era o que tiñamos, a base de ter pouco, porque os pequenos tiñamos pouco. A zona de Fonsagrada xa non é de ter ganado no monte, pero Asturias ben ver os montes, como son, se rozan un pouquinho ben vedes como ainda están oi verdes. E, en cambio, Galicia xa non é así, é outra terra distinta. Imos ver os terneros estes a ver como son de guapos. Son teus, ó? Son teus, os terneriños estes? É logo quen é o dueño, ó? Por aí estará, solos non están, para que solos non viñeron, que están presos. Ven por aquí, vide por aquí. Hai que verlo por aquí, está chulo, está chulo. Aquí hai un ganado moi bon, non te parece? Mira que temos unhas terneras moi guapas. Semicolunas son todas, menos esta, e esta xa é menos. Pero estas son moi guapas, a maioría. Son máis ben asturianas, o que pasa é que se van cruzando
non serán auténticas, pero a maioría son asturianas. Aquí hai un xatiño, curioso, non sei dicir ben a raza que é auténtica asturiana, que entendéis por aí deso? Este é asturiano ou non? Legítimo ou non? Son teus? Algo mestiza. Ah, iso me parece a mí, porque non entendía así moi ben, pero parecíame que non era asturiano propio, sí. Sí, porque se cruzan, sí. Bueno, vamos a seguir. Bon ganao por aquí. Aquí hai unha vaca moi boa, sí, aquí. Están escutando ali. Aquí hai unha vaca moi boa. Esta máis ben é de Teberga, de Asturias, pero de Teberga, cruzada desa zona, porque Asturias é moi grande, ten moitas razas de ganao. E aquí hai unha vaca moi ben posta, moi fina. Esta parece un toro. César, que é o que ten? Que é o que ten? Perna fina, pouco hueso, mucha carne. Non está moi gorda, pero é unha vaca moi ben formada porque sí. Que se ten esta misma é máis fea, porque ten moito hueso, máis hueso que esta. Isto é unha vaca moi fina. E ten unha cría culona. Va a ser que se vai mellorar. As crías, cando son colonas, marcan 2 rayas na cacha. E esta vai ser moi bueno, un xato moi bon. Bueno, por aquí hai moito ganao moi bueno. Este año cuadra un bon ano, que son ou moito pasto. Tiñen que estar algo malustrosas que están, pero como están blandas do vientre, pois están algo feas por eso, ahora que alimentadas estuveron este año, sí. Bastante alimentadas. César, tú cando eras ganadero, dedicábaste a comprar e vender? Home, non me dediquei a comprar e vender, pero me gustaban máis guapas, e as nenas tamén que fosen guapas. Ahora Vou a bailar ca máis fea. Ahora que pois os animales sempre me gustaron, en verdade, sí, que fosen bons, sí. Porque dícese que o caballo regalado que non se mira el diente, pero se é regalado, se se compra al cabo hai que mirar un pouco os precios e compensa comprar algo bon. Porque un animal, para nosotros dedicábamos a vender para carne os terneros, e para ser bon hai que ser fillo de bon, polo menos, que senón ainda así degeneramos algo. Mellorar nunca, pero dunha muller feia un fillo guapo, malamente pode salir. Espero en que sea así. Home, o seu padre é moi bon, e se parece algo ao padre, tamén pode ser. Pero a miña como é guapa, temos uns fillos guapos, sí señor, e ben feitos, sí señor. Levou uns tempos, pero fixémonos ben. As cousas ben feitas levan tempo. Bueno, pois moi ben. Vemos por aquí, que terneriños hai por aquí, de carne, moi bons. Sí, por cierto. Aquí hai un ternero que ten un puxín blandín, pero vaya ternero que hai, César, ahora, fálame dos terneriños, cando se Sí. sabe que o ternero vai ser bo? Porque nacelle la cola moi arriba. Os malos, os que son estreitos, nacelles aplomado a casa quase. E o bon, nacelle a cola quase na cruz dos cuadrís. Entón, cuanto máis anchos son, máis colóis son, máis nace a cola para arriba, máis ten a cola para arriba.
Iso é raza auténtica, de Colós. E bueno, aquí hai non moi bons, moi bons, moi bons. E o ganado igual, este ganado é auténtico asturiano. Solo que hai un de Cabaña Quinta, unhas vacas de que se chaman, dunha zona que se chama Cabaña Quinta, que son moi estreitas de atrás. E estas cabañesas non son asturiana propia, do país, moi boa, moi bon ganado. Esperemos neso. Se teñen que dicir ganado asturiano ou ganado galego, cal sería a principal diferencia? No, porque o ganado galego, aunque ahora en Galicia chamanlle galego a ternera galega a todos os xatos, aunque sean fillos dunha asturiana auténtica, pero o ganado, o rubio, o galego rubio, a vaca galega é rubia, e estes non son rubios. Entonces, enséñame un que se vexa claramente que é galego e outro asturiano. Bueno, pois asturiano, todas estas. Ahora que é galega non as vexo. Hai unha por aquí, ó. Aquí galega estou. Rubia galega non hai. Aquel, o señor da pucha. No, pois non. Aquí non vexo. Estes Aquí son- non hai rubio galego. Este Rubia galega asturiano non del hai. Valle. Asturiano de Valle. Bueno, este home que é asturiano, díceme que esta que é asturiana de Valle. Aquí galega non a vai, a rubia galega aquí non a vexo. Porque estamos nunha zona de Asturias e son asturianas. O que pasa que en Asturias hai de Asturias Occidente, de Asturias Centro e hai moitas zonas que hai moitas razas de ganado. E para negociar, como se negocia? Comprar as vacas? Ai, se é boa, fai no precio, vende mellor. Se é guapa, se é fea, vale menos cartos, porque o feo non hai do quere. O que se dedica a leite, ten que comprar a clase de leite. E o que se dedica a carne, pois vacas de carne, buenas, anchas e boas. Oiche, nas vacas pasa como ca xente. Igual. Exactamente igual, sí. Bueno. Vamos dar por aquí unha rondiña a ver que non veo, a ver que hai por aquí de bon. Vamos a ver, vamos ver aquí, Destas cousas igual sabe máis que non veo. pois estas carracas, unhas carracas que hai aquí, unhas carracas que hai aquí, que por Jueves Santo á noite, cando non se viaxa, sonaban as carracas. En que misa era? É que o viernes toca. Viernes Santo, sí, por Viernes Semana Santo. Santa era iso, sí. Ahora, E había muchísimas carracas. Vamos a ver se hai por aquí. Yo vou comprar, pero bueno. Carracas. Sí. Teñen esta carraca. Solo esa? Pois é grandica. Vale, pois sona ben, sona ben. É fixaxe a ti, non? Vale. Pois esta carraca non é como as que facíamos antes. Antes facíamos dunha peza. Madeira. De madeira, e esta tamén é madeira. Entonces, pois, sacábamos así cun serrón, pois unha tabliña estreita, e ao máis puñese hueco. E aquí puñesles un aparato como este, máis ou menos, e sonaban algo menos que esta, pero esta ten aquí un tablero que xa non é ben de madeira é auténtica, pero debeu sacar, é outro modelo, en particular é outro. E antes, por Semana Santa, pois non sei que se era Viernes Santo ou Jueves Santo, sonaban as carracas así de noite. Pero como eran moitas, sonaban moito. E esta sola tamén sona, pero se foran 500, pois sonarían mellor. Bueno, moi ben. Eu quero mellor este peso. Xa sabemos, sí. Perdón, estaba en televisión. No. Estaba en televisión, non che levo nada, Esta é unha alegra de facer
de facer as zocas. Antes facíanse as zocas á mao, agora, despois xa houve outro modelo, que había un patrón, ya había unha alegra que iba alegrando ela sola, pero isto era a mao todo. É unha alegra bastante ben feita, porque si, non sei se son 7, tiñan 7, me creo, os zoqueiros, para o suelo, para o calcaño, para por riba, e había moitas, ten un montón delas. Aquí de casualidade encontramos esta. Tú facías todos? Non, eu non fixe, meu padre si, moi mal feitas, pero facías, e tiñamos que gastalas. Nas consagradas chamábamosles de 7 brincos, eran de 2 talóns, talón adiante e talón atrás. En cambio, a zona de Meira xa as facían de un talón atrás e adiante como sin talón, distinta. Ya usaban un pouco sin diante. Nas consagradas chamábamosles zocos. Esa é unha lena dos zocos, Debe de ser, debe de ser. E ti fuche zoqueiro? Sí, desen eu teño uns cuantos na casa. Tes unhas cuantas na casa? Toqueiro fun eu, cada día rompía un par. Logo eres bruto, Claro, é logo que habían facer os toqueiros. Claro que sí. Sí, sí. Pero este dalle máis a... É unha lena. Dalle máis Esta é unha a alegre. trompa. Bueno, pois É unha alegre. vamos ver os trados que tamén facían falta trades para facer Que la marca unha legua. Que están non sei cuántos kilómetros. para facer para lograrlo os zocos na primeira. Este máis este non é de zoqueiro. Este é de facer Si os primeiros furaos pequenos para metela... o máis grande, para alegrar despois que co trade alegraba ainda ben. Bueno, non é o propio das zocas este, dos zocos. Bueno, vimos preguntando de onde é este pan que tedes por aquí. De onde sodes vosotros, por favor? De Carral da Coruña. De Carrán. Moi ben. Carral. Carral. Sí, da Coruña. É que non me suena. E este pan, esta que chamaban broa, non? Sí. Ou borona. Sí. Pero broa Un asturiano Boroña. Moi ben. E isto que lle botáis? Que tamén é broa igual, pero botallo outra... Pero leva pasas. Pastas. Pasas, uvas pasas. Hai uvas pasas. Moi ben, moi ben. César, tú cocías pan na casa? Cociche pan na casa? De centeo, porque na Fonsagada, na nosa zona, que somos de moita altura, como aquí a Garganta, maíz non se collía. E se collía era un maíz blanco, moi cativo, moi pequeno, que era a fariña da Balboa, pero collese moi pouco. O centeu moito, eso sí. Había que cavar moito no monte, e que lles chamai, non sei como se chaman en galego, pero nosotros chamábamos as aixadas. E en galego, como lles chamais para cavar no monte? Xa non acordas que eres novo, pero... Nós non estábamos na época de cavar. Bueno, Non había máquinas a que cavaba isto. sí, home, sí. Bueno, pois estes pasanos que ven por aquí son pasanos teus. Non sei se me conocéis ou non, pero eu sabía que había aquí broa ou borona, e, bueno, viña a enseñar, eles xa deben conocer. Trigo tamén. O que pasa que o acabamos, non tiñamos... De acordo, de Trigo acordo. con un pouco de centeno. César, E este, como che quedaba ti o pan? o pan, a min gustaba moi o trigo daquela, que non había. Como che quedaba? Como che quedaba? De feito, a fornada. Che gustaba? Como, Ai, que lle botabas? Como que se facía? Pois, levábamoslo ao moinho, se podíase moíamos quase sempre, se non chegaba o centeo probano, mandábamoslle ao moñeiro como ese moito, para que salise algo, Pan de trigo, ven? algo de salvado. Estábamos comentando. Está ben, sí. Este Para leva que, un pouco de centeno. para que condise algo, Que o acabamos. pois salíanos moi moreno porque se apretaba moito. E se queríamos fariña de primeira, salía máis o salvado como chamais menos moído, e eran unhas peneiras algo máis xuntas. E, bueno, cada un segundo quería. O que tiña pouco, mandáballe apretar, para que salise moita fariña.
E o outro, pois, salía o que tiña moito, o rico, apretaba ben, pois só dixe algo mellor. Hola, juventud, ¿qué tal vamos? ¿Qué tal van ustedes? Asturias, bien, ¿y tú? Nos alegramos tanto. Vale. Que? ¿Qué tal, Modestinho? Estupendo, moi ben, E a gaita como se... A gaita está aí na parede. E a outra? E a outra regular, a outra non é recambio. Non. Non é recambio para ela. E a túa? A miña estupendo, hombre. É logo, pois, eso gusta-me a mí. A miña non vai tan estupenda, Ai, porque estás gastado, hombre. Bueno. Estás gastado. Temos aquí xente diante. Constantino, de Carballido, veciño de Otilio, que estaba aquí, son veciños, sí. Tamén é gaiteiro. E é un bon gaiteiro. Non vayáis, que boto-vos fora. Este Otilio, de Burela, de Carballido, de Fonsagrada tamén. E este, pois, Modesto de Murias, tamén é de Fonsagrada, de Murias dos Baus. E, bueno, aquí temos o señor Nela, que este sí que fala como a nós galegos dicen que non é. E a min quase me parece. Non, porque eu nací da raya para outro lado, non? Bueno, Pero bueno. estou tan pegadinho. Bueno. Bueno. Hombre, artista! Que tal vamos, ó? Non tan alto, non Eh. tan alto. Bueno, pois, ben. Como vai ser pior, pois? Sí, digamos señor. que ben. E esas trompas e esas gaitas que tal van? Ben, o que pasa se for así que nas vai, Estas que nas fai, pois eu pero non teño nada. pero tú failas. Home, pois o fabricante de trompas a vir sin ninguna, manda carallo Pois. contigo. Teño unha gaita embaixo no coche naqueles últimos que hai. Bueno, embaixo, sí, nada porque... máis. Pero Cada trompas olle, tamén por- tiñas que traer. Non troben, porque Bueno. écheme, desde que un chego ao noso tempo, que máis dá? Tú atendes a todo, menos a muller. E esa non Bueno, poderás atender moito agora. Pois, Os teus pois anos. sí que é de Ah, obligación. é de obligación, pero se non hai con que? Levo ao pé de 60 anos con ela, ainda non me marchou a primeira vez. Non, Eu sempre bueno, aí. bueno, Así que é boa pois seña menos deso. mal, Porque pois menos mal. marcheñes César, como eso se fai o eu que xa se lles pode. digo, ten a culpa. Sí, sí. Fai o que se pode, fai o que se pode. É moi bon, é moi bon reconocer as cousas, eso é moi bon, que non sempre reconocemos como son, pero bueno, pois... César, Así- estos sodes os que vos xuntades sempre, en cada festa, en cada troula. Cada vez que nos juntamos, pois pasámoslo moi ben. Invitámonos, convidámonos, comemos, pagamos, e divertímonos ben, e despois, ao final, marchamos para casa, cada un para a casa, despedímonos como vos amigos, volvemos a reencontrarnos moitas veces, que non son poucas, son moitas, no ano. E bueno, aquí estamos como vos amigos. Parte deles estamos por aquí, non todos, algúns sempre falta. César, isto é o bon da vida, non? Digo que isto é o bon da vida. Despois Est- pasan os anos, mira para atrás e dice... Hombre, o andado, está ben andado, e anduvémoslo moi ben. Pasámoslo moi ben nesta vida, antes que vivimos, sí, señor. Non sempre con poderíos como a hoy, porque agora somos pensionistas. Non é que ganemos moito, pero pasámoslo ben. Pasámoslo ben nosotros, e é o máis interesante. O demais agora é igual. Para nos temos, que máis dá. Bueno, pois hai que botar por aquí unhas peciñas, estes gaiteiros que temos por aquí. Pódese. Demos Tú tamén eres gaiteiros. gaiteiro. Demos gaiteiros, Bueno. terán que dicilo eles, non nosotros. Bueno, Ah, algo aficionado. Somos Sempre me aficionados, gustou a gaita, sí, sempre me gustou. dicir que vayamos tocar al carajo. Bueno, pois olha logo, a ver se se pode botar por aí unha peza. Quen é o primeiro?
campeón de Asturias. Venga. Mira en la gaita. A ver, ¿qué más hay? Hay algo guapo, no andes con una payasa. Pues ahí está muy guapo. Eu a casa me tenho